A nena e o grilo. Non, e... non, no, a nena e o grilo máis aló. É uh -huh. que xa había un a que era nena e a nena o, grilo, o grilo, ouvo a nena e o grilo nun barquiño e agora traemos a nena e o grilo, pero van máis salón. Máis aló, e ademais de ser un libro con unhas ilustracións moi bonitas, é eh, moi orixinais e ten máis, porque é teatro, ten máis e porque e a ver, a obra é de Magín Blanco, pero ten unha adaptación teatral de Pe Pablo Patiño con ilustracións de Luz Veloso, creo que che gustaba a ti, non? Uh -huh. Bueno, pois pues trae o CD cas cancións, e realmente o que fixeron foi unha adaptación teatral para poder representar, de feito vais representar en, en distintos escenarios. e a maiores terce esas cancións, non, a cuestión é que a nena e o grilo, que son os dous personaxes, xa che digo de de outras obras anteriores, uh -huh. accidentalmente a nena pois esmaga a Xertrude, que é unha araña, que era a mellor amiga do grilo. Ah, entón, máis aló é porque eles teñen que ir máis aló, ao ou outro mundo. Para, para, tentar para tentar traer, traer con volta ou te convida a, a a araña para, de volta, non, a Xertrudes. Entón polo camiño vanse encontrar pois con uns, mm, non sei se chamarlle titiriteiros, ambulantes, con uns actores, con, bueno, magos, fan unha chea de de actuacións. Ambulantes que lle van a indicar como chegar a ese aló para poder traer a Xertude de, de volta ten un final, final deso de que bueno, non, non nunca escontamos non volta. vale pero non o podemos contar Mira, unha cousa a ver se si localizo a páxina porque hai unha cousa que me gusta moito que é forma parte do do texto non pero e xusto agora a verdade que non me di conta de de separar aquí e, existe o país dos mortos e di non sabemos que é o que hai despois da vida pero si sí sabemos que a vida está chea de contos Mm, uh -huh. así que He por aí moitos contos, cada Ay, vida é un punto. conto. Pois, pues entón vámonos recomendar para nenos xa un poquinho grandiños, no, ¿verdad? Pues, eh... Pode ser, sirve a historia sirve máis ou menos para calquera, claro, vale. si non para li, para nenos moi pequeniños, pero serve, entón poden sí. poden cantar sí, e tamén e tamén pode pode representala, problema. representala se si son varios personaxes, cada un sí. coller un pouquiño do texto, se si non o memorizan, si van lendo e sempre pode, é unha forma de introducir os máis pequenos no mundo También do teatro, no teatro, un mundo moi uh -huh. interesante eh, e nunca sabemos As, a, as capacidades as de, cada de cada un. Ken eh? che di mejor, que xa hai moi bons actores. actores pois para practicar o teatro, para ler teatro e ademais co música, unha historia eh do máis alá e do máis acá, a nena e o grilo que van máis alá.